Xa está listo o proxecto para mellorar a seguridade viaria na contorna do Colexio de Santo André de Xeve, en Pontevedra. Actuacións que son transformadoras, ambiciosas, integrais, que conxugan esa mobilidade sostible na que queremos avanzar. As obras contan cun orzamento de 2,2 millóns de euros financiados con fondos Next Generation. Actuarase en dúas estradas, na PO 223 e na PO 224. Na primeira habilitarase unha senda mixta de 1,9 kilómetros. De ancho mínimo 1,8 e, polo tanto, accesible, cumprindo as normas de accesibilidade, onde tamén aproveitaremos para facer algunha rectificación do trazado da propia estrada. Tamén se farán intervencións puntuais no trazado, se mellorarán as paradas de autobús. A outra clave do proxecto atopámola na PO 224. Aquí o actual cruce regulado por semáforos substituirase por unha rotonda. Onde está o propio Colexio CEIP de Santo André de Xeve, onde executaremos unha nova glorieta de 30 metros de diámetro. As actuacións en global, o obxectivo fundamental é conectar os dous núcleos de Sobral e Couso e tamén conectar os diferentes equipamentos. Hai un polígono tamén por aquí que conectamos a parroquia de Xeve e, por suposto, o colexio. Ademais, habilitarase outra senda para unir o colexio e o núcleo de Sobral. Segundo a conselleira de Infraestruturas, todas as intervencións son froito do diálogo coa dirección do centro educativo e a asociación Stop Accidentes. E a senda, nos permite poder sair co alumnado fora do colexio, xa que aquí casi non nos atrevemos sin contratar un autobús. Por desgracia, hubo muchísimos atropellos y mal llamados accidentes, ¿no?, que isto se tería que solucionar. O proxecto é unha realidade, eu creo que é un proxecto ambicioso, que ten un investimento importante, que non afecta só o entorno do colexio, sino que tamén afecta unha zona donde se mellora a seguridade vial na estrada esta. A intención da Xunta é que os traballos comecen ao final do verán, aínda que xa avanzan as expropiacións das 46 parcelas afectadas polas obras. A intervención terá un prazo de execución de 18 meses.